esas caderas poderosas. Pues iniciamos esta mañana dentro del Festival de Cannes esta colaboración Festival Sin Sal Son Estrella Galicia con Festival de Cannes llamado Cannes Sonoro, un paseo que vaya a ser narrado, comentado y difundido por lo gran Surso Souto y por supuesto con mucha música. Surso. Por supuesto con talento de todas vos y de todos vos, sobre todo pido ese aplauso otra vez para Calamatianos o Calamatianos, un aplauso para Juan, para Chus, para Rubén y Alexandre. Somos un pueblo de artistas. Es importante ponerlo en valor y que recoñezamos en este momento mágico que es Alborada. Principia o día grande del Festival de Cannes y las fiestas grandes de nuestra tradición siempre principiaron con Alborada, con los jaiteiros que iban de casa en casa levando alegría. Ahora tenemos la suerte de tener aquí a cuatro grandes jaiteiros. Hay un mito griego que decía que Orfeo, aquel vocalista tan maravilloso, tenía que cantar todos los días, botar a su repichoca para que pudiese salir un sol. O que no decían los griegos, y que en esta parte del mundo, en el extremo de Occidente, aquí en Galicia, los saxofones de Occidente enchen o verán de alegría para que el sol baile por lo feo y nos traiga música y nos traiga talento. Y vamos a hacer una crónica, paseando por Cannes, lo que fue a evolución de la música popular en esta parte del mundo. Desde o gaiteiro, los cuartetos de gaita, aquellas músicas que incorporaban un clarinete, un bombardino, o aquellas grandes orquestas que imitaban las big bands americanas como Satélites o a Sintonía de Vigo. Y sobre todo esa revolución que fue a llegada de la electricidad. Porque antes de la luz eléctrica, las fiestas acababan antes, no había focos, y sobre todo no podía existir a figura do speaker, do vocalista, no había micrófonos. Apareció la luz eléctrica, subieron al escenario los grandes vocalistas, Finita Gay, Pucho Boedo, Alvarito Pita, que cantaba: si quieren saber quién soy, yo se lo digo al instante. Álvaro Pita García, el de la orquesta espallante. Mamá, no puedo con ella, mamá, no puedo con ella. O llegaron los satélites de Venezuela trayendo poder de la música tropical que decía: aquí hay que bailar, ¿eh? Así fue que empezaron papá y mamá haciendo una película, la festa en Cannes. Así se enamoraron papá y mamá, y ya llevamos 11, espero más. Así fue que empezaron papá y mamá bailando una repichoca, los torreiros de Cannes. Así fue que empezaron papá y mamá, y ya llevamos 11, espero más. Venga, vamos a todos nos. Somos un pueblo de artistas. Para los vindeiros, aquí hay gente de parroquia, hay gente de Cannes. Sí, hay, hay, hay. Muy bien, pues los jurados, por favor, achéguense. Si no, ya sé que yo vi una película de ontem que fue un triunfo a Peña, solo un solteiro, estaba todo documentado. Que digo que los vindeiros, porque llegamos aquí y vemos una rotonda, pero ustedes están viendo a memoria de Casa de Sociedad, que fue una casa que, claro, evidentemente no vivieron esos tiempos, pero ¿qué era Casa de Sociedad? ¿Qué saben de ella? A Casa da Sociedad era unha casinha que había aquí, que tiña, chamaban a Sociedad porque os veciños, cando tiñan calquera problema, en esa casa había uns señores que eran de aquí que gestionaban un poquinho, parece ser, os traballos, algo de cartos. Entonces, cando tiñan algún problema, viñan aí, e incluso tiñan para facer festas, seráns, pouco máis me acordo, pero sei que a casa estaba precisamente, debe estar aquí, ahora por onde está, ahora aí onde está ese coche roxo, máis ou menos debía estar por aí. E volveu a erguerse gracias ao seu talento. Como é o seu nome? Perdón, que non me... Javier, Javier. O seu? Fernando. Fernando. E tamén dicían que se facían espectáculos de magia. De magia e teatro, obras de teatro aquí, de, bueno, de aquel tempo, pero obras de teatro. E bueno, está boa foro, cheo, é unha maravilla. É que está claro que Cannes somos un pobo de artistas. Ay, aparte de aquelas épocas, cales son os músicos que houve en Cannes e os músicos que hai en Cannes? Músicos... Populares, claro. Bueno, sí, populares. Home, os mellores nós, non? Os da pandilla... Solo un... Ah, a pandilla dos viños. Pois que era solo un soltero. Pois a ver, imos... Somos os mesmos. Os da pandilla dos viños e a peña son solteiro, vemos sendo os mesmos, sí. E bueno, depois, o que foi músico foi precisamente o fundador do himno da peña, Manuel Bugarín, que está no ceu que non nos dará. Moi ben. Un saúdo, pois para ele e para todos nós, veña unha peza de mañán. Que cantamos?
da peña, unha popular. Unha da roda, unha bonita. A estas horas non sale. Si, non, aquí sale todo. Unha bonita, que alborada. Que alborada. Oíndo, oíndo, estále oíndo. Oíndo. Pero, que cantamos? Bueno, sí, cantade un hino, veña, cantade un hino, está ben. Buen Cans, nuestra parroquia, celebrando una cena, todos llenos de alegría, se fundó esta gran peña. Tiene magia y tiene encanto, tiene embrujo y simpatía, tiene hombres soberanos y también tiene sufrida. Esta peña que quiero y que tanto adoro, peña solo un soltero es un tesoro. La llevaré muy dentro de mis entrañas, no te olvidaré nunca, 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 peña del alma. E dicían que non tiñan ben a voz, mi madriña, que será despois de tomar un cacharro. Festa en Cans, roteiro, sonoro, coa Peña dos Viños. Tienen que acompañarme todo o tempo, por favor, que quero botar moitas cantareas. E temos a sorte de que vai botar outra peza, os saxofóns do Occidente, que a la Matios. Que dis tocar? Bueno, somos un grupo de compañeros de que estudiamos en Sofón, no Conservatorio Superior de Música de Vigo. Acabamos de tocar un primeiro movimento dunha suite de danzas que se chama Sudamérica, de Lino Florenzo, e agora vamos tocar... Cantar, un alalá, resoaba en toda a volta. Era algo máxico. Tamén se fala moito disso no mar. Na ría, cando non había ningún ruido de motor e unha cantarea dun barco simplemente bogando, escoitábase na ría toda. E ese tempo onde a música fundamental, ou unha música definitiva, era o son do carro, o ruido do carro do país, cargadiño. Arde yo eixo, arde yo carro, arde yo eixo, hai que mollalo. Arde yo eixo, arde yo carro, arde yo eixo, hai que mollalo. Sabedes que hoxe, Don Roselio Grova, do outro lado do monte de Ponteareas, vai estar un paso doble, Agro Glamour. Don Roselio Grova escribiu un paso doble dedicado ao carro do país, e para reproducir o son do carro, ese que foi dono durante centos de anos destes eidos, utilizou, mire para estes señores, o Diabolus en música, a cuarta aumentada, que a cuarta aumentada, se estamos sendo maiores, do, fa, sustido, dous sonidos que, cando se soan xuntos, son a disonancia absoluta, molesta na orella, molestaba antes. E molesta tanto que dicían os antigos que servía para convocar o demo. Sí, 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 a música, cando é armonía, sirve para chegar á divinidade. Aí temos aos pitagóricos, aos neoplatónicos, a Bach, e cando hai disonancia, volvese satánica. Pois están os jevicheiros, sirve para convocar o demo. Sin embargo, esa música converteuse, xa para os ouvidos de Grova, no son desas melodías. E hai melodías fermosísimas, vou intentar reproducir unha así de memoria. Hai que tal me sai? Imos no carro do esterco dito Manuel, pola corredoira en riba. E no medio do esterco dito Manuel, vaiche a filla da Palmira. Colle o gardo José, ergue o lombo do chan, colle os bois pola corda, non sexas la caza. E así, co son do carro do país, principiamos a ruta polas leiras, polas historias, pola nosa historia de Cans. Veña, vamos todos e todas. Quen nos guía? Juanma. De todos detrás de Juanma. Ai, que fino son que traes bastón. Non temos que sentar. Si, si.
Non dá para encarar. Estamos cantados para tus festas. Trae aquí, que chulo é. Claro, muller. Os músicos, non se desmonta nada. Se lle desmontas, botas lle bronca. Os músicos que te siguen. Está bastante ben. Correron todo o mundo, chegaron a tocar a Xapón. E Pedro Iturralde dixo que nunca escuitara un saxofonista tan bo como os españoles, que se chamaba Lito de Sada. Por lo tanto, é especialmente fermoso que aquí na casa de Marisol, na casa dos Catro Ventos, o cuarteto de saxos calamatianos, por fin o dixen ben, nos entregue nesta alborada maravillosa a música de Pedro Iturralde. Cando queirades. Música de Pedro Iturralde para traer esta confraría maravillosa de Alborada en Cans a propia casa dos Jeiteiros, a casa dos Catro Ventos. Dísemos que vos ia contar resumido o que xa sabedes, a historia da música e da festa no noso país. A comezo do século XX, para a festa, había un instrumento polifónico, que era o Jeiteiro. Tocaba un Jeiteiro solo, era o propio. Conta esa historia de Chumín de Célticos, que volvendo dunha festa levaba no roncón unhas roscas que deran na festa, no roncón, e de repente escuitou un ouvear. Era un lobo. Andaba el só camiñando polo medio do monte, co lobo que se fose chegando, chegando, e cando xa estaba diante del, arrejañando os dentes, que fixo? Doulle unha rosca que tiña no ronco. Vai o lobo, papouna. Doulle outra rosca máis, papouna. Chumín iba así regulando, a ver se chegaba. Estaba chegando a casa, non lle quedaban roscas, era a última rosca. O lobo papouna e quedou mirando para o jeiteiro como dicindo: a merenda estuvo ben, agora quero o postre. E cando xa se viu tan apurado, xa non sabía que ia facer, Chumín apretou sin querer o folo da gaita, soou un e o lobo principiou a ouvear. Entón, o gaiteiro xa se deu conta. Empezou a tocar unha melodía maravillosa e o lobo foi acompañando ao camiño todo nun concerto maravilloso de lobo, gaita e lúa. O poder dese instrumento do noso país que aquela mesmo as bestas salvaxes como o lobo. Nos anos 20 produciuse unha revolución musical da que non somos moi conscientes. Naceron os cuartetos de gaita. Non sabemos moi ben por qué, pero foi no tempo. Naceron os 30 de Trives, que eran 4, pero tocaban como a 30, os tempranos das Mariñas da Coruña, os tempranos de Irís, e os jaiteiros de Soutelo de Montes. E xa sabedela, non? E o jaiteiro de Soutelo, mal rayo de Dios lo mate, esas palmas, non sabe tocar a gaita, se non lle dan chiculate, se non lle dan chiculate. Ay, la lelo, ay, la lalo. Cosa bonita, somos un pueblo de artistas. E por ese rego desa revolución en Sebre, chegamos a Cans e chegamos a casa de Marisol. Porque aquí houve un cuarteto de gaitas, houve unha formación, parecía que chamaban os Catro Ventos. Un aplauso para Marisol, por favor, achégate, Marisol. Felicidades, Palacios Miguel, Palacios Miguel, ontem no Cans Sonoro. Contanos, quen eran os Catro Ventos? Bueno, pues os Catro Ventos era unha agrupación que se formara
Meu pai pues, era, digamos, o cabecilla. Entonces aquí pues, ensayábamos todos os fines de semana, o poníase un día na semana, ensayábase todas as semanas. E depois pues, a donde hubiese que ir, a tocar a festas por aí, a romerías, o que chamasen. E por cierto, tocaba de salvoradas tamén? Bueno, tocábase un pouco de todo, do que soaba... Te digo, para as mañás non vos chamaban para dar alboradas? Sí, sí. Como eran as alboradas? Para que, para lembrar, eso de ir de casa en casa? A ver, antes, pues había as típicas festas, que entonces, pues, íbase por la parroquia, pues íbase, pues, todo o pueblo, pues, a mellor ibas tocando un tramo largo, parabas un rato, claro, ibas a tocar seguido, e despois máis pa diante volvías a retomar, tocai, tocabaslle outra, pois tocábamos, chamábanlle, daquela chamábanlle corridos, de en plan... A ver, como era? A melodía me suena. Aquí, claro, por exemplo. Como era? Veña, pero ben, ben, te, achégate. É mellor que falemos todos. Isto, no, isto non é unha entrevista, é unha conversa. Poñedevos aí, non? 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 Sí, efectivamente, aquí en Cans... Eu recordo a festa de San Esteban de Cans. Que se iban... O día 27 de diciembre, sobre todo, que se nos valía para os que a casa por casa, comendo rosca, chourizos, tomando os viños... Pero eso era importante, que paraba de casa por casa. Bueno, casa, o casa por casa... Sí, ¿no? O daba, non portaban un viño en cada casa... Pero é importante, porque é moi dura a figura da vida do gaiteiro, porque había que tomarlo. Paraba, claro, porque senón era un asunto non xa de descortesía. E aparte, non sei se en casa era así, non máis, sigo falando. Pero o día da festa, é festa para todos, fora para unha persoa. A señora da casa que ten que fazer a comida. Claro, porque están todos fazendo de festa, a señora está cociñando. E o único momento, e logo ven os convidados e ten que atendelos. E o único momento que a señora tiña para ser feliz, e dedicado a ela, era cando viñan os gaiteiros, tocaban na porta da casa, e eso era unha alegría. Claro, os gaiteiros xa tomaban pincho aquí, pincho ali, chupito aquí, chupito ali, e eso era pola mañan, e a tarde salía. Hai que ser un superdotado para ser gaiteiro, non vale para... Queres comentar algo máis? Bueno, destacar moito, sobre todo, o folk que tiñan esos gaiteiros. Porque eu recordo que subían a la vida da casa do meu pai, que era a última casa da parroquia, e iban, subían polos camiños tocando. Tocando e camiñando, eh? E xera sol, chovera, que no mes de diciembre chove prácticamente todos os anos. Sí, a verdad, ¿no? Que era duro. Era duro. Era duro. A, polas mañáns era duro. A tarde non, porque a tarde subiaste ao palco. todo era fácil. Pero polas mañáns era duro porque había que cargar o instrumento, había que patear, tocar, comer. Claro, porque agora, hoxendía, hai gaiteiros buísimos, extraordinarios. Para mí se non me din os vellos, que claro, que os gaiteiros de hoxendía son gaiteiros de pie quieto. Claro, se non... Só no móvil. Aí está. Pero non eran atletas da música como vos, que incluso nas parroquias medíanse polo largo que era a parroquia, polos quilómetros que había que facer de alborada, porque había parroquias pequenas, a mellor de 10 casas, ou parroquias longuísimas, eso non sei se vos sabíades tamén. Pois non te digo nada, cando había que ir a tocar a Franqueira, que había que subir unhas cosas. Que non vexas ti. Eso sí que é xeografía de Galicia. Pero na tua casa, ademais da gaita, está o outro instrumento por excelencia que nos emociona, o instrumento que respira, que é o acordeón, porque o acordeón é un instrumento que inspira e respira a canda nos. Como foi a chegada do acordeón? Bueno, pues a chegada do acordeón foi un pouco que había un acordeón na casa. Entonces, claro, tes un pai que é gaiteiro, que gusta a música, e ti de alguma maneira tes un gusanillo aí dentro. E un día collelo, a ver se sacas unha nota, e dai, pues, empecé a sacar unha nota, dúas notas, tres notas, e dixe, veña, unámonos aquí a gaiteiras, É un espectáculo impresionante. Tes moi noviña, pero antes, ou un tempo, no que os bailes, non, moi noviña, porque os bailes facíanse no inverno, nos salóns de baile, non sei se aquí era aquí, creo que non vi ningún salón, en el que se iba a un lugar xa especial, que facíanse bailes no inverno cun batería e cun acordeón. Facese así todo baile, por exemplo, en Soutelo de Montes, en toda esa zona. O acordeón era un instrumento que traía toda a música en sí mesmo. E hai unha canción que lembres con especial cariño? Bueno, con especial cariño, é que eran todas, pero... Cantemos unha, veña. Cantemos. O gaiteiro non cantaba, o gaiteiro só tocaba. Pero acordeonista, sí. Acordeonista tocaba. Cantaba, tamén. No, no, no. Dime unha melodía que che guste. Cantamos agora todos. É, por exemplo, escutei ontem na película que tocaba de só galo cando canta. Non, vai, entón. A ver, Javi.
Pasa. Cabe, por favor. Cabe, está todo. Porque está en la cinta, dale. Un, dos, tres. Oh, galo, canto, canta el día. Levantando el brazo. El día, el día. Oh, galo, canto, canta el día. Vamos reparando de noche de día. Que no somos gandules, gandules, gandules. Nos como somos gandules. Vamos de baranda de sábado a lunes. Somos la orquesta, la orquesta, la orquesta. Hemos como somos la orquesta, vamos de baranda la semana entera. Vamos a hemos como somos la chance, la chance, la chance. Hemos como somos la chance, vamos los de festa, vamos para acá. Pero, neste momento, a festa é alegría, a música é alegría, e a música de gaita ten esa condición, que nos trae a revolución de festa, mas tamén nos toca nas cordas do corazón. A veces nos leva, sobre todo canto fora, esa nostalgia infinita, escoitas unha gaita, tamén se comentou no documental de onte, e che fai remexer as emocións máis profundas. E creo que imos intentar vivir ese momento, porque tens unha grabación sobre... que tocaba ao teu pai. Non pode haber unha cousa máis bonita que máis se evoque, que máis se emocione. A verdade é que sí. O vamos a ver si non temos a mala suerte, porque xa me rompeu a cita unhas poucas de veces, e agora se está aí, o que sala. E como foi gravada? Non lembro, cando se gravou. Sí, bueno, eso foi un día que estaban ensaiando, isto que dices ti, vamos a ver que tal sale, non? A grabación, bueno, pues está moi... era ensaio, naturalmente, non era en festa, entonces claro, está un pouco todo pa aquí e pa lá. E por parte da cinta, claro, está bella, porque isto ten moitos anos. Temos que recuperar, digitalizar ben, e teren que ter unha boa copia. Pero, en todo caso, pois o detalle tan grande que tens connosco, de compartir esa melodía, insisto, creo que non hai nada máis evocador que a música, e estou certo que a vez que escoites esa melodía, estás sentindo tamén a presencia dos teus, e iso é algo moi fermoso. Pois cando queira, por favor. Bueno, pues nada, un aplauso. Non rompeu! Un aplauso poderoso. E agora quedamos co compromiso. E aquí hai xente moi experta neses eidos, María Yáñez, os compañeros, Xulio Sinsal, de facer unha copia en formato digital para que a podas lucir sempre en todo lugar sin medo ningún. Pero moitísimas gracias, Marisol, por acollernos. Seguís tocando acordeón? Sí, agora, despois de moitos anos, retomeino. E agora pois estou aí intentando recordar. E que fas? E que fas que non o quites? Non o quites, non está con cociño, non se apetece, se este é un pouco violentado. Non é momento. Bueno, en todo caso, moitísimas gracias. O ano que ven tocas, Si, o ano que ven, si todo vai ben, o ano que ven, entonces... botar aí vos unha charangada. Moi ben. E ajudará un pouco, bueno, repetimos. Bueno, Juanma, e agora que imos directamente... Vale, pois queda este momento maravilloso da alborada tan fermosa e imos, atención, a encontrarnos coa música dos nosos bisavós, aqueles discos que mandaban dende Cuba. Imos coitar, se todo vai ben, música de gramófono. Pois somos uns artistas. Así que, por favor, erguedemos, moitísimas gracias, Marisol, e seguimos esta marcha maravillosa. Siéntate aquí al lado de tu cariño, anda, siéntate aquí. Siéntate aquí al lado de tu cariño. Nos dais permiso, ¿no? Por favor, achegados para... Cao, perguiceiros, achegados por aquí. Para ver, veo... Por aquí, por aquí.
Seguimos a nuestra andaina, can sonoro, alborada, maravillosa. Y ahora, creo que un privilegio, seguro que un privilegio para Calamatianos o cuarteto de saxos tocar debaixo dun castiñeiro. É castiñeiro, non, que? Debaixo dunha cerdeira, efectivamente. É un privilegio, non? É un privilegio enorme tocar en can. É un privilegio tocar en can. E que destocar? Unha samba, xa que falamos de música de Cuba, de América, Sudamérica, pois unha samba de Lino Florenzo, do mismo autor que tocamos no comezo do paseo. Unha samba, polo tanto, cadeiras en movimento, e sí, está aí un gramófono, que nos propiedade de Julio, sin sal, esa máquina prodixiosa que lle vai dar vida a eses discos que estaban no fallado da casa, dende hai moitos anos, esquecidos, que probablemente chegaron dende Cuba, probablemente non, chegaron dende Cuba, non, Constante? Sí, veis, están todos aí, por nombre de fechas e todo. Disso falamos agora. Agora primeiro a samba e logo a sextura maravillosa. Somos un pobo de artistas e somos un pobo cosmopolita, porque os nosos avós foron a Cuba, entre outras cousas, para nos traer música. Cando queirades, un aplauso! Sonfonistas debaixo da cerdeira. Hai unha peza que sabemos todos, porque é unha peza da tribo que di algo así: cando se ponga a lúa atrás dos penedos, como sigue? Choran as estreliñas todas do ceo, tamén eu choro. Tuti, por favor. Tamén eu choro cando non malumean eses teus ollos. Ai, que bonito, ese aplauso para todos. Esta é unha peza, digamos, realmente da tribo, que levamos na cerna, que aprendimos sin saber como. E esa peza, da tribo, da cerna, de nos mesmos, naceu en Cuba. Estaba compoñendo a Curros Enríquez e o Mestre Chané. Cosmopolitas nós, a nosa identidade naceu alén do mar. E mentras que Curros e Chané estaban armando esas pezas, nas ruas da Habana estaba nacendo o bolero, estaba soando o son, estaban os galegos participando nesa aventura. Por iso, o director da máis mítica orquesta cubana, la Sonora Matancera, era don Rogelio de Santiago de Compostela, e por iso, Ernesto Lecuona armou esa repichoca para mover as cadeiras que di: para Vigo me voy, mi negra, dime adiós. No sei máis, quedou moi ben. Quero dicir que a nosa identidade sonora está alén e aquén do mar. E de Cuba, de outra banda do Atlántico, chegou outra revolución no mundo coreográfico. A revolución, atención señora, do ajarradiño. Non baile lo ajarrado, non baile lo ajarrado, palmas. Que xa dixo o señor cura que xa era moito pecado.
a revolución que vivieron con sus avós, con sus avoas, a intensidade sonora que chegou alén do mar. Xa sei que estades mirando de rollo ese gramófono maravilloso. No ano 1904, unha furgoneta da Deutsche Grammophon saliu de Alemania e foi por estes lares, parou na Coruña, grabou ao coro dun perfecto Feijó, Aires da Terra, tirou cara abaixo e grabou tamén o primeiro fado. Primeiro fado, grabación 1904, a primeira grabación galega 1904. Nes primeiros discos, un deles di: unha noite non muiño, unha noite non é nada. Unha semaniña enteira, esa sei que é muiñada. 1904, ainda sabemos, está dicendo dúas cousas. O inmenso éxito que tiveron aquelas grabacións, dicían que puñen os gramófonos ali nos balcóns das casas e a xente toda bailaba, escuitaba, e por outro lado, cuestión negativa, levamos 100 anos cantando o mesmo. Hai que variar un pouco. En fin, vaise producir a máxia daqueles anos, os meus avós, as avós foron a Cuba e volveron con eses discos fermosísimos. Por favor, contanos, onde estaban eses discos? Achegádevos os dous, por favor. Achegádevos. Claro, contádenos como foi a cuestión. Constante Chelo, veña. A ver, que pasaba con eses discos, que sabedes deles? A ver. A quen dicía, a quen os trouxe, como foi a cousa? O abuelo que foi a Cuba toda a vida, o alá, os fillos criados aquí coa nai. E que contaba de Cuba, o abuelo? Bueno, xa non. Pero que che contaban, que contaban? O abuelo, bueno, que iban a ganar para poder criar os fillos, é porque iban. E viu sempre a La Habana ou foi a Santiago? En que parte de Cuba estuvo? Non sabes. O río cando a mamá era pequeniña. E o máis importante, chegaches a escutar estes discos unha vez? Nunca. Hostia. ¡Fua! Julio, qué responsabilidad. Constante e Chelo van se reencontrar coa memoria non, cun pasado sonoro inaudito, nunca mellor dito, dos avós. A ver, Julio, vamos explicar un pouco que son este disco que chamamos pizarras, porque realmente non son pizarras. Sigue falando, vou facer un intento de arrancar. Vale, pues veña. Imos facer... Iso non vai arrancar, porque... Eso, arrancar, arranca, senón tira yo do aire. Está ben, porque non tiña ese aparato, sin embargo, cuidastes con todo cariño. Sí, me agradado, sí. Pero na casa de miña abuela estaba tirada. Sí. Ahí está. Está sonando. Incluso, se a vida xa lá que lle falta, aquelas pedras, o resto das pedras faltan, desaparecer un xa. Temos un Fernando Alonso de música, ve se quen de arrin. Ademais, imos ter quen de escoitalo e logo o cuarteto de saxo vai ser quen de reproducilo. Quen dixo os retos? A ver, imos a chegaros. Achegues un momentinho. Solo temos un disco, vale, vale. Aí está. Aí vale. Perdón por pisar isto aquí. Non coño revoluciones. Podemos probar con outro, non? Non, non, un problema. Por exemplo, temos aquí dúo cómico. Patica e Mondonguito. Que isto pode facer alusión a aquel xénero que había en Cuba, que era a negra, o mulato e o galego, que eran os tipos máis populares que protagonizaban, que tiñan así como os pobriños eles, que finalmente eran os máis listos. Ese é un xénero tamén importantísimo na música cubana. Se sabedes que, claro, que os galegos fixemos todos os maduros. Cando se aboliu a esclavitude, os que levaron para a Zafra, cando marcharon os negros, foron os galegos. E que logo depois se contaban aquelas historias dos galegos que escapaban da Zafra e se convertían nos galegos cimarrones, que eran, vivían a subar polos camiños. Hai moitísimas historias. E isto mesmo que digo de Cuba, tamén me podería contar uns anos despois de Venezuela. Bueno, entón vou cantar esta canción, cantámosla a todos. Aí, sobre todo, a da piña dos amigos. Ah, temos aquí o carabouso da charanga do Cuco de Vella que di. Atención, señora Bai. A La Habana quero ir para nunca más volver. La culpa la tienes tú,
risa falsa de mujer. Enganchamos otra vez desde el principio. A La Habana quiero ir, cubano, para nunca más volver. La culpa la tienes tú, risa falsa de mujer. La mayor tontería que el hombre hace, que el hombre hace. Hazme el carnaval, si ven. Achécate, por favor. Que el hombre hace. Es el casarse, es el casarse. ¡Es muy hartame! La rumba es rumba, y el baile es baile. Yo no sé qué tiene la rumba que cada día me gusta más. Y otra también. Otra era. ¡Ay, la la la! ¡La la la y la la la! ¡La la la y la la la! La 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 la. ¿Qué es el no? Ay, la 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 No vaya sobre pared, chudua. No vaya sobre pared, chudua. No vaya sobre pared, hay mareles. Que hay otro más milagrey, que hay otro más milagrey. Milagrey. Que hay otro más milagrey, milagreiro. Se vaso San Benitín, en un fu, se vaso San Benitín, ay mi madre, venga, la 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 la. Eu non sei que tenga morena, eu non sei que morena ten, eu non sei que tenga morena, pra que todos la queren ben, pra que todos la queren ben, pra que todos la queren ben. Eu non sei que tenga morena, eu non sei que morena ten. La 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 la. La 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 la. ¡Pirumba! ¡Bonito! ¡Un aplauso! Esta pieza demuestra que nos inventamos a mestizase, a música mestiza, antes de que se inventase esa palabra. Porque hemos de decir, mestizase, claro, ese ay la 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 con toque andino casi, ¿no? Americano, la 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 la, empieza en serbe, pero no vais por ahí. Esta canción, a melodía desta canción, que non pode ser unha canción máis enxebre da tribo dos Ferensáns, armouna un tal Tony Dallara, italiano. Era unha canción que se chamaba Norma Mía. Ah, sí. Norma Mía, libera non denete, Norma Mía. Somos un pobo tan creativo que apañamos unha peza, o cuco de velle, os veitos para quen nos ten. Era tan creativo que apañaba unha peza de fora e convertía en enxebre. Exactamente o mesmo que acontece en Brasil. Todo o resto do planeta Terra imita o que se fai nos Estados Unidos. En Brasil, todo o que chega a Brasil convertese en brasileiro. E os galegos, as galegas, temos tanto talento que todo o que aquí chega, ou parte disso, convertese absolutamente en galego. Home, o que fai o jaiteirinho de Aldán, do Piñeiro. Aí pola parte de Dani, por Vilariño, por Aldán, polo Piñeiro, está o jaiteirinho que calquera melodía que lle entra pola orella, saia polo punteiro sendo enxebre. Home, por exemplo, a... Quen queira, quen teña viño, quen teña viño, quen teña viño, que me dea un pouquinho, que non lo teña, que non lo teña, que vaya rápido a comprar outra botella. Quen teña viño, arriba, quen teña viño, quen queira viño, que me dea un pouquinho, que non lo teña, que non lo teña, que vaya rápido a comprar outra botella. Un aplauso. Bueno, seguimos cantando. A ver, ahora que nos cuenta el técnico, el mecánico, el fin. Ese es trampa, Xuxo. Doble. Se tiraron de aquel micrófono aquí. Chelo, ven.
pesa demasiado, el motor no lo arrastra. Canto de vero, tío. Este ano non, pero seguiremos intentando. O ano que ven, imos ter unha amplificación, imos castar pista aquí no torreiro da casa da festa deste matrimonio maravilloso. Un aplauso para eles, por favor. Queres comentar algo máis? Vamos a comentar algo máis. Claro, porque vai estar trabalhando o puño e seguro que vai a topar a solución. En todo caso, creo que foi unha gran demostración de algo que nunca ninguén nos conta, da capacidade e da creatividade que temos, e como musicalmente estivemos sempre por diante, porque a emigración, que ten connotacións moi negativas ás veces, sempre tivo connotacións positivas. Primeiro coa música que chegou de América, Cuba, despois Venezuela, e despois aqueles discos dos Beatles que chegaban dos nosos compañeros, pais e avós, que andaban en Ais, que andaban por Europa adiante. Vou contar un detalle, creo que é importante. No ano 54, unha orquestra galega, os Satélites, embarcaron en Vigo para facer unha xira por Venezuela. Chegaron, tocaron en Venezuela e fracasaron. Oh, claro, foron a Venezuela a tocar música tropical. Imaginadevos, non? É como... claro, pero que pasa? Colleron recortes e a volta trouxeron ao campo da festa o esplendor da música tropical moito antes de que Nova York se inventase a palabra salsa. Os papulitas somos nós. Por iso cantei antes e podemos repetilo. Un, dous, tres. Así foi que empezaron papá e mamá grabando unha película na festa en Cannes. Así foi que empezaron papá e mamá. E xa sos, vale, vamos, 11. Espera máis. Así foi que empezaron papá e mamá grabando unha película na festa en Cannes. Así se enamoraron papá e mamá. E xa levamos 11. Espera máis. Ahora se teño beizo tocado. Emplazados para o ano que ven. Marisol comprometeuse a coñer o acordeón e darnos un recital o ano que ven. Ese instrumento que respira. Tamén esa colección de gramófonos que a propia señora da casa, Chelo, non chegou nunca a escoitar, o ano que ven vai soar en condicións. Dicíamos que todo é música, nesta alborada lindísima, e todos son referencias musicais. Aí, Juanma estaba a casa do tear. Xa non queda ningún elemento que está aí o pardiñeiro, pero queda esa referencia dese sonido constante que se facía música. E todos coñecemos e todos temos tamén esas lembranzas de outros sons constantes que se facían música. Os teares, as mallas, ainda que non o vivísimos. Por suposto, os muiños. E eu quería facer unha referencia sinestética, xa que estamos con xente que lle gusta o son e a imaxe. Sabedes que, sabes quen era Alan Lomax, aquel norteamericano que veo comezos do século pasado recollendo músicas do noso país? E recolleu a música dos canteiros. Os canteiros, cada vez que movían unha pedra, cantaban. Era unha melodía que facía máis ou menos. Da-na-na-na-na, oh-hum, da-rin-din-da-rin, oh-hum, da-rin-din-da-rin, oh-hum, da-rin-din-da-rin, oh-hum. E contaba Alan Lomax que cando fixo a grabación, os canteiros tiveron que mover a pedra, porque sen pedra non sabían facelo. Claro, pero entón, sabendo ese detalle, cada vez que vemos un monumento pétreo, en condicións, unha fachada barroca, vemos o Obradoiro ou a propia Torre de Hércules, estamos, e temos que verlo así, estamos vendo música. Temos que imaginar que cada pedra foi colocada aí co esforzo colectivo de un grupo de persoas, de artistas, que siguen esa melodía. Darandambaran, darindindarin, darindindarin, darindindarin. Se temos esa referencia, insisto, cambia totalmente a nosa percepción da realidade. E eses monumentos sobrios, tristes, humanízanse de unha forma definitiva. E falando de humanizar, estamos diante do cemiterio. Humanizar o humus, o homo e o cosmos. A terra, o ser humano e a transcendencia. Aquí, e teño a Javier e o compañero como testemunha, houve unha orquesta no Porriño que chamaban os Lorenzos. Gran orquesta.
estaba o señor Pablo Lorenzo, que tive a honra de entrevistar, morreu hai pouco, gran acordeonista. E o pai del chamábase Benjamín. E Benjamín estaba traballando con un rapaz que chamaba Antoniño, que non era moi vendado, era un rapaz así un poquinho simple. Estaba traballando o xornal. E Benjamín dixo que tiña que marchar porque tiña que tocar nun enterro. Naquela época tocábase nos enterros. Entón, Toniño díxolle, pero entón os músicos sempre van tocar os enterros? Pois sí, sempre imos. E dixo Toniño, pois eu quero ser músico, porque así nunca vou morrer. Pois eu tamén quero ser músico como Toniño, e tamén quero encher de referencias formosísimas este cemiterio. Imos cruzar as leiras de Cans de novo, e imos reivindicar outra música que temos diante de nós e que normalmente non sabemos ver, que é a propia música das palabras. Pasamos por unha estrada de asfalto, fomos por unha corredoira e estivemos recorrendo nomes que se foron modulando nas bocas dos nosos pais, dos nosos avós durante séculos. Por lo tanto, vou pedir a Javier e máis compaña que nos digades como se chaman todos estes lugares que estamos vendo dende aquí. Bueno, aquí ahora mismo aquí donde estamos se chama, sería o barrio da Pedreira. Porque este sería, o sea, antiguamente, ahora creo que uniron todo, chamalle barrio Castillo, non Castillo? O barrio da Pedreira, isto sería o barrio da Pedreira. Aquí donde vivo o Pato, sería o barrio do Souto. Sí, porque, de hecho, a nai de o Pato conócese por Mela do Souto, o sea, que imagínate, non? Pero bueno, ahora aquí é o barrio da Pedreira, aquí chamas o barrio da Pedreira. Estas leiras de aquí, pues mira, chaman, estes chaman no, cendón máis abaixo, aquí chamas o campo da Pedreira. E un pelinho máis arriba chamas o Peneo do Campo, o sea, que non vai cambiando o nome, non? O rego é chamas o río do Porto. O río do Porto. Que máis nomes hai? Miudinho, miudinho, o que eu traio eu mandar, miudinho, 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 o que eu traio. Mira como eu venho. Música moi propia para tocar. Vai, sí. Ben, agora, da man de Calamatianos, chegou o momento de bailar en condicións. Porque outros contextos eran un pouco máis complexos e agora temos pista que gastar. Achegádevos, por favor, os músicos. Achegádevos, veña. Por favor, os esperguiceiros. Aparte, estamos diante da Casa Fortes, onde se fixo moitas veces o baile do Santo Estevo polo inverno. Deso falaremos despois con unha protagonista absoluta, con Maruja, da Casa Fortes, pero agora, por favor, que soa a música, quedes a escoitar. O que imos escoitar, mellor dito? Un tango que fala dos celos, é de Jacob Greid. É bailable? Ah, un tango bailable, polo tanto, agarren o bulto que teñen ao lado. Que ao final é bailable, xa que vayan, xa teñen tempo para escoller. Deso falaremos despois. Veña, que van tocar un tango. Thank you.
versión galega do Estudias o Trabajas. Por aí, este aquí ou esa festa. E para quitar a bailar, como era un momento tan importante naquela época xa superada, onde os homens quitaban as mulleres, agora afortunadamente, esos vais superando, había toda unha coreografía, de onde son eu, para bailar, mesmo facías así co dedo para arriba, non? Para bailar, ou co dedo para baixo, ou estaba eso de quitámoslle brillo ás fibelas, que eso era así moi erótico, ou pola parte de Ourense decían iso de rousas, nena. Rousar é a manobra do carro. Pero a petición para bailar máis significada que coñezo era esa que se facía polo Valdeorras, cando soaba un paso doble, vou poñer a boina, facía ese demanda de ter o sulfatadora e decías, que? Damoslle o sulfato. Pois temos que aquí, onde se lle daba o sulfato en condicións, onde se bailaba ben, na festa de inverno, no Santo Estevo, no San Esteban, cando chovía, había que recollerse nesta casa maravillosa. A Casa Fortes, onde moitas bailadelas se teñen feito, moita alegría compartida e moitas emocións vividas. Por tanto, pido un aplauso para Maruja de Casa Fortes, que lembra ben aqueles tempos. Maruja, como eran aqueles primeiros bailes? Os bailes eran lixeiros, non era como agora. Era unha traballada bonita. Xa lembramos antes aquela revolución que viu de Cuba do Jarradiño. A ver como era. Non bailelo, esas palmas. Non bailelo ajarrado, non bailelo ajarrado. Que xa dixo o señor cura que iso era moito pecado. Como, os primeiros bailes non viñeron, non había músicos, como era? Non había nada, había unha pandareta e unhas castañetas. Que tocaba unha medalla de baixo. Como lle chamaba? Juan. Juan de que? Juan da Taberna lle chamaba. Juan da Taberna, investigadores de Cans, hai que poñer, non lembra claro ninguna canción de Cans. No, non sei nada, pasaron moitos anos. E despois empezaron a vir orquestas, ou sobre todo bandas de música. Iso viña a Unión de Gulans cando era festa de San Esteban. E entraba toda a Unión de Gulans aquí, no bar? Non, tocaban por aquí abaixo. Ah, entraban cando viñan a tomar o pincho, a comer, que iso era fijo. Era as 12 tomaban unha tapa e despois a mediodía vinían a comer. Pero cabía. Pero absolutamente fermoso. E que orquestas viñan? Tamén viñan, dicía que viñan moitos gaiteiros. Viñan moitos gaiteiros, plan, si, viñan. E cando era Borrancho de Reyes por Víspera de Reyes, pois viña sempre Borrancho de Arriba, de plan, si. Explique o que é o Rancho de Reyes, porque había xente que de fora... Era que as xentes que bailaban, as raparejas e as rapaces, e bailaban con os arcos. E facían festa con acordeón tamén, ou non? Non, facían, era unha caita sen unhas tocaban xa unhas pandareta, pero que había. Pois aquí está esta referencia. Que foi o detalle máis curioso que pasou nun baile? Eu que sei, non podo dicir porque non sei. Era moi pequeniña vostede, era unha neniña. Home, claro, xa teño 75 anos, isto xa choveu. Inda é nova agora, sei que daquela non había problema ningún. Ben, pois, aí está esta casa, este monumento, Casa Fortes, que acolleu a toda a parroquia e os vindeiros o día da festa moitos anos polo inverno, polo San Esteban, polo Santo Esteban. Moitos, pero moitos. Está ben, pero non menos que decir que é moito orgullo. E agora, insisto, hai que cumplir a teoría, porque este cuarteto magnífico, estes asofados decidentes, vanos ofrecer un vals do mítico Pedro Iturralde. O vals, que me querades. Veña, gastar pista. Que bailen os novos. Veña, que hai bastantes parexas por aí. Como? Que lle movan un pouco. Como dicía o Faijade de Año, viva a juventud e os vellos que non morran.
favor, achegádevos. Por favor, achegádevos. Queremos venir en un momento muy atrás. Que ya aspira. Quedan chéveres letras ahí. Quédame letras. A ver, ¿quién quiere la letra de Romano? ¿Quién quiere? Para el copo. A distancia. A ver, cuando remates, ahí está. ¿Ainda quedan? ¿Ya no quedan? Vale, pues después compartimos. Bien, como sabéis, en los años 50 produciuse aquí un accidente terrible. Un bus que viña da feira tuvo un accidente, incendióse y mucha gente morreu queimada. Y los nenos y los mayores que andaban por aquí salvaron muchas vidas. Me comentaba o pai de Moncho, contábame Moncho que su pai con una machada cortó a chapa para salvar vidas. Causó una conmoción terrible, tenemos a lembranza este monumento y a lembranza no corazón de la gente que fue ese romance. Quien sabe mucho disto, Tito que tomó la iniciativa, un aplauso para Tito. Contanos. Bueno, como sabemos que vamos muy cortos de tiempo porque hay que ir para Leira, dentro de 10 minutos voy a ser muy escueto. Simplemente voy a decir dos cosas, una anécdota, pero con todo respeto, esta anécdota con todo respeto, anécdota de la tragedia, con todo respeto y sentimiento. Es decir también que este monumento que tenemos aquí al lado de la tragedia fue sufragada por las sociedades de Budiño y Porriño en Buenos Aires, en Argentina. Martín Monroy Figueroa, de 25 años, esta anécdota, xa digo con todo respeto, casado veciño de Petelos, llegó desde Deus sabe cómo a Taporriño y requirió asistencia médica en la clínica de don Francisco Arias Mora, de mucha gente aquí conocido. Inda vive, ten 101 años. Fronte por fronte estaba ubicada e está a casa parroquial. O desconcerto de aquellos primeros momentos hacía que los comentarios ainda aumentasen a catástrofe. Ao señor Abade do Porriño, don José María Quiroga López, también conocido por muy todos que estamos aquí, dijeronle que en la citada clínica estaba un ferido en artículo mortis. O celoso sacerdote no lo pensó dos veces. Revistiuse cos ornamentos sacerdotais e atravesó a rúa para administrarle os santos sacramentos. O ferido afortunadamente solo presentaba quemaduras de pronóstico reservado y abandonó la clínica por su propio pie. Se daban por muerto. Pues con todo respeto, pues también con un sorriso, que a las penas hay que enfrentarlas también con alegría. Pues un momento solemne y fermoso. Somos un pueblo de artistas, la música está en nos. Demostróse que todo lugar, toda parroquia de Cans está cargado de melodías y también esa desgracia convirtióse en clave cantar de cego en un relato que íbamos a reproducir en parte, en longuísimo, como corresponde, en una narración, pero nos, a título simbólico, íbamos a reproducir 5 o 6 estrofas. Por la mañana tuvimos la suerte de coincidir con este cuarteto prodigioso. Hombres, mujeres, enenos, presta de oído atención, o caso más doloroso visto no chan españoles. No recordamos nacidos, tanto dolor, tanta pena, como que causó esta terrible tragedia. Otra más. O 26 de febrero, día triste, desgraciado, de los campos de Galicia, triste recuerdo marcado. Otra más. En la parroquia de Cans, municipio de Porriño, camino de Ponte Areas, de un seu caso aparecido. Otra. Tivo un fallo. As cosas como son, aquí as cosas claramente. Solo tivo un fallo. Grave, ademais. Durou moi pouco. E como dixo Alexandre de Fisterra, inventor do futbolín, de remate, que continue! Da man de Calamatianos. Por favor, mestres. Empezou a festa coa alborada maravillosa. Cando que irades? Thank you.
solamente me has poder dar, solo te pido, solo te